Mira ben este edificio. Sóache, pois na realidade xa non existe. E non porque estivese abandonado ou por falta de uso. Tampouco é que só servise para algo moi concreto. E, por suposto, non representaba ningún perigo para as usuarias. Simplemente ao goberno de dereitas en Ponteareas deulle a teima de derrubalo. Outra barrabasada de capricho. Un disparate a todas luces incoherente. Esta é a antiga escola infantil municipal. Un edificio de todas, construído con cartos de todas, rehabilitado con cartos de todas, e perfectamente aproveitable por moitas organizacións, entidades, colectivos, plataformas veciñais. De feito, as asociacións de Ponteareas levan anos denunciando que non teñen espazos onde desenvolver a súa actividade, pero eles decidiron destruir o edificio e enterrar 1,5 millón de euros. Prefiren gastar máis de 1 millón de euros nunha escola nova que só oferta 7 plazas máis que a vella, no canto de reacondicionar as 3 aulas que non cumplían con normativa e así ofertar bastantes máis plazas que agora e aforrar cartos. Sabes cal é a súa principal excusa? Facer un pulmón verde. Sí, un pulmón verde. Sobre un edificio de 400 metros cadrados. Cando eles mesmos construíron tanto a vella escola como a nova escola infantil sobre zonas verdes maduras. Un pulmón verde que, segundo a Asamblea de Veciñas Organizadas contra esta barbaridade, tardaría alrededor de 2000 anos en compensar a pegada de carbono da propia demolición. 2000 anos, Vivía Cristo. Pero isto xa non vai só dun edificio, vai de democracia e dignidade, porque sabendo que ia ser unha medida impopular, a empresa recibiu a orde política de comezar a fume de carozo derruindo o tellado, sen sequera baleirar todo por dentro. O elemento máis simbólico, o máis visible, co único obxectivo de desmobilizar a disidencia, como se destruindo a esperanza tamén se acabase coa resistencia, evidenciando con feitos o que a alcaldesa admitiu coas súas propias verbas. Que tamén nos quitaches. No centro cívico que tamén quitaches. Incluso recurriron ao bulo de xeito rastrero para atacar persoalmente a compañeiros de loita. Estórballes a democracia, dignos herdeiros do réxime. Levan o autoritarismo en pé. Por se fora pouco, enviaron a documentación do expediente fora de prazo, coa escola xa derrubada, para a sorpresa de ninguén cheo de irregularidades. Copia e pega de outros expedientes, datas moi posteriores ao inicio da obra, e non falemos da prevención de riscos laborais. Pero cometen outro erro. Pensaron que a loita era polo edificio, pero non. A loita é polo que representa. Grazas á plataforma Demolición Non por ese exemplo de loita. Un pobo que loita polo que é seu pode perder batallas, pero nunca perde a dignidade.